1:05 da tarde aquí nos Estados Unidos de América, na cidade de Jackson. Son Antón García Fernández e falvos como de costume dende a miña casa aquí no estado de Tennessee, dándovos a benvida a unha nova edición en directo do Bar Celeste, este directo celeste que ten que ver con esa magnífica victoria do Real Club Celta de Vigo fronte ao Mallorca en Somos, 1-2, e, bueno, outra remontada dos de Giraldez, unha magnífica segunda metade e 3 puntos importantísimos, claro, porque, bueno, o Mallorca é un deses equipos que están a pelexar directamente co Celta polos postos europeos. 43 puntos, séptima posición, e o Celta xa realmente nunha situación de manterse na primeira división un ano máis e agora tentar ver se é quen de lograr algunha cousiña máis. Non imos ter a Jorge Bueno, non imos ter tampouco a Susi Bugallo porque están no Estadio Municipal de Balaídos nese partido da Nations League feminina entre España e Portugal, que se está a xogar na cidade de Vigo, pero bueno, a quen sí temos, tamén moi preto do estadio, non sei se escoita o murmurio dos seareiros dese encontro. Fernando Rodríguez Estevez, benvido, Fernando. ¿Qué tal, Antón? Un saludo para ti y un saludo para todos nuestros oyentes. La verdad es que no escucho nada de Balaídos, está aquí muy tranquilo. Y bueno, vamos a hablar realmente de un Celta que ha un poco recuperado ese fútbol que le faltó en el partido anterior contra Las Palmas, sobre todo en la segunda parte. Vamos a hablar largo y tendido de este encuentro que tiene mucho que desgranar. Pois sí, así é, un resultado magnífico do Celta. Para min, diferenza entre a primeira metade e a segunda, pero esa remontada espectacular da canteira celeste con goles de Alfon e tamén de Fer López. 2 golazos realmente, tanto un como o outro. E en Madrid está tamén Marta Comesaña. Benvida ao Bar Celeste unha semana máis. Hola, ¿qué tal, Antón? Hola, Fer. Hola a todo Hola, o me gusta mundo tu que nos está rótulo. escoitando. Sí, Marta, UEFA Europa Eu League. estou xa on fire. Nada de conference, UEFA. Sí, Eu dixen, vou coller o exemplo de bambismo, non? Mais vou por un exemplo mellor. Un nome mellor. E coloquei o Well, porque se hai que mirar para arriba, imos mirar ben para arriba. Por que non? Non? Bambismo, que agora é duranismo, está camiño da súa casa en Sundsvall, Suecia, e un pouco máis tarde aparecerá polo programa. E tamén en Madrid, probablemente non moi lonxe de Marta, está Martín González. Martín, benvido unha vez máis, agora Hola a con todos, que tal? perfecta luz. Pois, sí, por unha vez Hoxe teño luz, sí, pero parece que hoxe Fer sí. fixome aí a contra se non tes ti, teño eu, básicamente. Encántame o cheiro a Europa polas mañás, a verdade. Cumprido o primeiro objetivo e a soñar que entremos ou non é moi divertido este Celta, a verdade. Moi serio e acostumado a remontadas, sabe? Parece mentira. Pois sí, realmente importante conseguir esa remontada porque realmente, bueno, houbo moita polémica durante a semana por cuestións relativas a Alfon e contratos e precontratos e todas esas cousas, pero cando comezou a rodar o balón, todo iso quedou de lado. Alguén que non vai estar connosco nesta edición do Bar Celeste é Antonio García Teijeiro, que non viu o partido en directo, pero que sí enviou esta mensaxe de audio breve que vou poñer para comezar o programa. Moi boas tardes, amigos do Bar Celeste. Non he podido ver, non vin o partido do outro día, pero vin hoxe unha ampla reportaxe na televisión. O Celta non xogou ben no primeiro tempo, pero si o fixo na segunda parte. Este é o equipo que ten que sacar moi a miúdo o noso adestrador Claudio Giraldez. Creo que hai que chegar a poñer aqueles xogadores que máis en forma estean un centro do campo moito máis
consistente. A verdade é que foi un bo planteamento, un magnífico resultado, un magnífico segundo tempo e os cambios moi axeitados. Este é o Claudio Giraldez que me ilusiona. Unha aperta moi forte para todos e ala Celta. Pois unha aperta moi forte tamén para Antonio García Teijeiro, para Susi, tamén para Jorge, que non han estar hoxe no programa. Este é o Claudio que ilusiona Antonio García Teijeiro. Fala moi ben tamén, Antonio, do 11 inicial. Como vistes vos ese 11 inicial? Correcto? Cambios que non vos gustaron? Cousas positivas, negativas? Que pensades dese 11? Eu creo que é a primeira vez que acerto un 11 de xira e como que leva 55 partidos, ou mellor, ao fronte do equipo. Entón, sí que vexo axeitado a sensa por adivinalo. Pois iso, nunca repete un 11. Eso merece un premio. Sí, é que iso, eu creo que esta vez fixo o contrario. Creo que na rolda de prensa será sou o único imbécil que vou gañando ao descanso e fai 2 cambios, non? Como no partido contra as Palmas. Esta vez foi máis conservador, confiou nos xogadores e o tempo doulle a razón. De feito, creo que non finalizou os 5 cambios, pareceme. Entón, proposta moi aceitada, a verdad, que saiu de rechupete, vamos. Sí, totalmente. De feito, no grupo que temos de WhatsApp, Fer e eu comentamos ao mesmo tempo. É un bo 11. Lembra, Fer, que comentamos. Que para min é un 11 ideal, sí, que podería repetir ese 11 máis veces. O que acontece é que despois tamén a primeira parte non entraron moi ben, entón por un lado era un bo 11, pero despois non saíron as cousas como pensábamos de inicio. Menos mal que despois as cousas melloraron, no? Tamén cos cambios. Ao final, mira, esta vez acertou de inicio, ¿no? O que pensamos todos que era un bo 11 e despois tamén acertou na leitura do partido e nos trocos que fixo. Entón, un 10 para Claudio o sábado. A ver, el 11 inicial, evidentemente, como yo dije, la primera impresión era muy buena, ¿vale? Es verdad que, bueno, normalmente a mí los 11 últimamente el Celta me están gustando. Este realmente me gustaba, no había nadie que me chirriara, no había un solo jugador que dijera, bueno, yo a este no lo pondría. Lo que dice Marta es cierto, claro, el 11 está muy bonito, pero la primera parte del Celta no es buena. Es decir, de hecho, hay algo básico que es que cualquier idea que quieras llevar a cabo, regalando el balón como lo hizo el Celta varias veces y además en errores no forzados, porque no dábamos el balón al rival porque nos presionara el rival, no, lo dábamos con pases cómodos, se lo dábamos a ellos el balón. Entonces, claro, eso es algo básico. Cualquier idea que tengas, si cometes ese error, que es un error, vamos, de primero de fútbol, pues al final da igual lo que tengas pensado, con esos fallos no puedes llegar a nada. Y luego, bueno, en posicionamientos también hay que hablar, porque una cosa es que saques un 11 y otra cosa es dónde jueguen los futbolistas. Yo no sé qué hace Moriba con lo lento que vuelve a ser, porque vuelve a ser el Moriba lento de primera fase de la temporada. ¿Qué hace Moriba jugando de media punta? Es decir, no entiendo. O sea, en la segunda parte está de otra manera. Es un jugador que llega con más peligro, pero en la primera parte es un jugador que está descolocadísimo. Es decir, Moriba no vino aquí para ser el hombre de enganche con la delantera. Entonces, claro, la primera parte era jugar con 10 en ese sentido, ¿no? Luego la segunda, evidentemente, el Celta es otro. Y el tema físico es importante. En la primera parte, el Mallorca físicamente, vamos, es mucho mejor que el Celta. Y ya solo con eso ya crea más, digamos, peligro. O sea, crea un peligro que el Celta, vamos, en la primera parte ni lo O sea, o Mallorca non creou ningún peligro, o gol. Sí, pero físicamente, es decir, es un equipo que en la primera parte está muy presente. El Celta en la primera parte está realmente, digamos... Na primeira parte os dous xogaron mal, sinceramente. Bueno, yo creo que el Mallorca dio más sensación de equipo que el Celta. Es decir, a mí me parece que el Mallorca estaba mucho más activado. La palabra es activado. El Mallorca estaba activado y el Celta no estaba activado. En la segunda parte, lo primero que hace el Celta es activarse. Entonces, claro, una vez que haces eso, bueno, a partir de ahí ya te pueden salir cosas, pero si no estás ni siquiera físicamente igual que tu rival, pues no había por dónde coger el partido. Y evidentemente, luego va ganando poco a poco el juego. Es decir, luego le vamos ganando el medio del campo, lo que decía Antonio, ¿no? El medio del campo va haciéndose dueño y señor del partido, el equipo está cosido.
frente a un Mallorca descosido que acaba el partido, pues digamos, muy partido y con huecos brutales en el centro del campo, el Celta acaba de una manera muy cómoda, apenas sufrimos. Y fue un poco un crecimiento, ¿no? que se vio plasmado definitivamente en la última media hora. Pero ni siquiera la segunda parte entera es buena del Celta, ¿eh? O sea, empieza a ser la segunda parte buena cuando pasan unos minutos. Entonces, bueno, es verdad que es muy bueno el tramo final del partido del Celta. Es buenísimo, más allá de los goles que marcó. Pero fue un partido de ir de menos a más. O sea, pero además literalmente. O sea, de no estar a estar bien físicamente y luego, pues, de juego ya lo vimos. ¿Cómo puede llegar a ese nivel el Celta, ¿no? A ese nivel de buen fútbol. Martín e Marta, que pasou na primeira metade? Que pasou? Eu creo que nos desbordaron no físico, que iso. Eu imaginaba que o doble pivote ia ser Fran Ilaix, por iso precisamente. É verdade que Ilaix non estivo tan fino como nos ten acostumados. Tamén é verdade que se lle apagan as luces cando pisa a área, basicamente. Ese último pase, ese remate, bastante peca de inocente, diría eu. Tira sempre ao boneco. Pero sí que conforme... Bueno, a lesión de Murici tamén nos axudou bastante, creo eu, aí no minuto 34, creo que foi, 35. Pero conforme se foron agotando eles, foi entrando Fer, sí que estou de acordo que o gol de Alfon aínda non estábamos tan ben no partido, e foi a partir de aí que fomos collendo marchas, fomos chegando con máis clarividencia. Iso foi máis unha xogadillada de Alfon, creo eu, que se fabricou el mesmo, pero conforme avanzou o partido fomos impoñéndonos o noso xogo. Tampouco vin un Mallorca, o que dicía Marta, así moi superior, nin que propusese en exceso. Sobre todo tendo en conta o importante que é este partido, non? De cara a pelea, xa podemos dicilo, europea. Esperaba máis do Mallorca, sinceramente. Marta? Eu non sei, eu sempre son máis positiva do que vos. Entón, eu non vin tan mal o equipo na primeira parte. Menos non vin tanta diferencia entre os dous equipos. O Mallorca xogaba en casa, xogábase o mesmo que o Celta, tampouco saíu a morrer no partido, non sei. É verdade que físicamente é superior, sí, porque tamén un equipo moito máis físico, porque os equipos de Arrasate son así, equipos que defenden máis en bloque baixo e un xogo máis directo, de xogadores non tan técnicos, senón máis físicos. Entón, niso era normal que nos gañasen. Pero aínda así, eu non sentín tanta diferencia, porque o Mallorca que chegou a vez do gol, que ao final foi medio regalo, como a sempre, porque o balón parado xa se sabe, un fulano rematou solo no medio do área entre... Bueno, pero es un buen remate, ¿eh? No es cualquier remate, ¿eh? Es un buen gol, ¿eh? Está solo. Está solo. Vale. Bueno, máis que estea solo, que remata sen moito problema entre tres xogadores do Celta. Claro. Sí, perdón. ¿Dónde pone el balón? Pero ¿dónde pone el balón? O sea, cuidado. Sí, o centro de Darder espectacular. Sí, sí. No, ¿y dónde pone el balón el delantero que remata? O sea, el defensa. No, tamén, claro, pero que non tiña ninguén para estorbar. Nin o máis mínimo, rematou completamente solo. Entón, claro, aí, pois claro, se concedes é o que pasa. Pero aparte desa acción, que outra acción tiveron? Ninguna. O sea, foi un partido moi de centro de campo, moi aburrido, moi, non sei, moi lento, moi... A mí a primeira metade non me gustou por parte de ningún dos dous equipos, non? Penso que o Celta non xogou ben, non movía o balón con rapidez, estaba atascado, perdas de balón en pases en principio sinxelos, pouca profundidade sobre todo, non? Pero sí, tamén é certo que o Mallorca que pode ser que tivese un pouco máis o balón, pero tampouco facía demasiado co balón cando tiña, non? E o que sí é certo é que o gol chega pois nese mal endémico, como dicía Martín do Celta, que é o balón parado. O balón parado sempre é complicado de defender para todos os equipos, pero o Celta ten problemas especificamente con iso. Hai un centro magnífico de Darder que ten moi bo toque de balón, un xogador que a mí xa me gustaría ter no Celta, e sei que Antonio está de acordo comigo niso, porque tamén sei que lle gusta Darder. É un remate, como di Fernando, que tamén pon o balón no lugar correcto, totalmente imparable,
e así o Mallorca aproveita esa ocasión. Non sei como viu esa primeira metade Joaquín Duranismo, Joaquín El Cumbias, que está en Sundsvall, en Suecia, xa chegou a súa casa e está preparado para entrar en directo. Benvido, Joaquín. Moitas grazas, moitas grazas. Pois, bueno, estaba escoitando un pouco o que comentaba desde a primeira parte. Foi moi frouxa por parte do Celta de Vigo, pero bueno, eu en xeral doulle moito mérito ao partido que fixemos, porque o Mallorca é un rival moi serio, tanto por plantilla como a clasificación o mostra. Eu creo que o Mallorca desgastouse moito en presión na primeira parte, porque a presión foi asfixiante, tiveron o partido moi de cara e o Celta, pois, unha forma, pois, iba a decir magistral, non tanto, dunha forma notable, conseguiu na segunda parte darlle a volta ao partido e doulle moito mérito ao partido do Celta, verdade? Eu disfrutei moito a segunda parte. Creo que o Celta, frente a un rival directo, foi moi superior na segunda parte, verdade? Sí, iso é importante comentalo, porque eu dicía no descanso do partido, eu pensaba que o Celta tiña que mellorar moito para conseguir algo positivo neste partido. Non só polos problemas propios de circulación de balón, profundidade, etcétera, que comentaba antes, senón pois porque estaba xa detrás no marcador, xogaba fora contra un equipo que defende en bloque baixo, como dicía Marta, etcétera, etcétera. Entón eu pensaba, bueno, as cousas teñen que cambiar notablemente na segunda metade para que o Celta consiga un empate, unha vitoria neste contexto, ¿no? Pero, claro, chega ese golazo de Alfon. Para min é chave ese gol de Alfon, porque a partir de aí sí que o Celta consigue empatar o partido. Pero, ademais diso, é como se cos cambios tamén collese máis confianza, tomase o balón con máis facilidade e gañase, sobre todo, en profundidade, en chegada, e bueno, daba a sensación de que o Celta ia gañar o partido, realmente. A min parecíame, despois dese primeiro golazo de Alfon. Que cambiou para vos no Celta na segunda metade? Bueno, yo lo dije antes, el primer paso que había que dar era igualar por lo menos o acercarse al nivel físico del Mallorca. Yo digo que evidentemente de forma, digamos, natural, el Mallorca es verdad que es más físico que el Celta, pero por lo menos intentar igualar eso, porque si no, no iba a haber manera de hacer nada. Y luego que se fue más preciso, claramente. O sea, en la primera parte todas las imprecisiones, todos los regalos que hicimos, todos los balones que regalamos, pues en la segunda parte evidentemente no se vio eso. O sea, fueron dos ingredientes clave. Y luego, claro, luego el talento. O sea, el talento lo tenemos, afortunadamente, este año en más de un jugador, ya no dependemos tanto de Yago, y eso es una bendición, la verdad. Entonces, bueno, yo diría esas tres cosas. Hai que engadir tamén, Martín, tamén o que di Nurirlo aí, chave o gol de Alfon e a parada de Guaita anterior. Porque sí, é verdade. Sen esa parada podería ser un 0-2, Martín. Sí, un 0-2, un 2-0, quero dicir, Martín. Sí, clave a parada de Guaita, que por certo, creo que xa comentamos no programa a semana anterior, pero está bastante mellor que a comezo de ano. Volta, non sei se ao nivel do ano pasado, pero bueno, non se lle notan tanto as costuras. Sí, eu creo que foi iso. Entre o gran desgaste físico do Mallorca, que afundiuse a primeira parte, pois claro, na segunda, sobre todo cos cambios, tiramos para arriba. Iso, esa primeira parte, a min, como dixera Joaquín, por parte de ningún dos equipos gustoume moito. Entón foi combinar ese talento cos xogadores que entraron, sobre todo Fer, que sí que eu creo que se notou moitísimo o sábado o seu talento. É unha barbaridade de xogador, unha pizquiña de sorte ou de clarividencia de Mingueza, que ese pase, non sei cantos xogadores na Liga. Ese pase é unha maravilla, para poñer aí en replay 100 veces seguidas. Así que, bueno, todos os factores, iso, un talento diferencial, esa ter a flechita para arriba, ¿no? Como a din, creo que son 8 puntos fora da casa dos últimos 12, cambiando a tendencia. Esa inercia axuda tamén. Se fose en outubro o partido, pois non sei se houvésemos gañado, a verdade.
Claro, o pase de Mingueza e o remate acrobático de Fer López, que Bueno, non é nada as dúas sinxelo cousas. de facer, porque realmente é un pase, pero non é un pase tampouco que deixa as cousas totalmente claras para marcar. Ten que facer algo aí o dianteiro e Fer López pois fai un remate maravilloso e coloca o balón onde ten que colocalo. Pero para min houbo máis compenetración entre os xogadores, entre as liñas, e moito mellor movimento de balón na segunda metade. Que máis cousas destacades ou comentades desa segunda parte do Celta na que se fragou realmente esa victoria en Son Moix? O mérito tamén do primeiro gol, bueno, aparte de que un golazo, é a recuperación de balón de Moriba, tamén por botarlle un pouco de flores. Estábamos na primeira parte, non xogou ben e despois tivo aquela ocasión para era xa o 3-1, non? O 1-3, non? Sí. Que botou contra o porteiro e que o que non sei onde o lin outro día que dicían que Moriba é moito mellor xogador fora da área do que dentro. Pois sí, porque dentro realmente non está feito para área, pero a primeira recuperación do balón no gol de Alfon é de Moriba, que despois lle pasa a Pablo Durán e Durán a Alfon. E despois como busca Alfon e o Oco para colocar onde a coloca, que tamén ten o mérito de colocala aí, que está moi lonxe. Por iso. E despois tamén, o sea, o pase de Mingueza. O outro día, non sei se foi no bar anterior ou no anterior, hai dous bares que Fer falou de Mingueza, que dicía que se falaba de compromiso, que non estaba ao nivel que estaba antes. Eu creo que hai que distinguir entre o baixón físico que ten claramente, porque no inicio da temporada estaba moi ben, pero outra cousa é o compromiso. Eu creo que ti podes estar mal físicamente e o compromiso telo igualmente. E despois el ten unha calidade brutal. Poucos xogadores na Liga van colocar un balón como colocou a Fer. Por iso queren comprar outros equipos moito mellores que o Celta, non? O sea que, ao final, cantas asistencias son de Mingueza esta temporada? 5 ou así, non? O 5 ou 6. Pois é que son moitos, máis os goles que xa feix, que son 3, me parece. O sea, ao final son puntos. Parece que non, pero ten un xogador desas características, aínda que ás veces non estexa ben, sí que marca a diferencia. Polo menos nun equipo como Celta de media tabla, bueno, vamos a decir, iba a decir media tabla para baixo, pero vou decir media tabla para arriba. Sí, de media tabla para arriba agora, sí. Por iso. Sí, eu por sumar así unha cousa máis, para min outro partido. Para min a clave do Celta este ano son ter xogadores con calidade como a Fer López e Mingueza, incluso, bueno, un Alfon que parece a reencarnación de Gareth Bale, o sea, está desatado. E logo tamén é que o salto de nivel que meteu Marcos Alonso a este equipo é unha cousa extrema. Javi Rodríguez moi ben tamén, Starfield cumplindo. Pero o salto de seriedade, de calidade, é que de un salto de calidade a este equipo Marcos Alonso que non, que vamos, a mí estamos onde estamos por eso, por ter a Marcos Alonso unha línea defensiva un pouco máis seria e logo por detalles, porque eu firmaba o empate, acabando a primeira parte eu firmaba o empate en Mallorca e tal. Eu creo que tamén foi mérito do Celta, pero tamén o Mallorca desinflouse dun xeito inexplicable, bueno, explicable polo esforzo físico que estaban facendo e por unha lesión, non lembro o nome do xogador, pero mancouse un xogador deles e o recambio que fixeron. Muriqui, sí. Non, Muriqui sí, un centrocampista que tiña. Non sei. O que me gusta do Mallorca, que non xogou, é o Samu Costa, que xogaba no Almería antes tamén. Ese estaba mancado e tiñan unha serie de baixas, bueno, o medio campo do Mallorca destrozou. Digo que tamén estaba, que Raillo te cumpría a sanción, e que claro, lle faltaban dous moi importantes. Raillo, Samu Costa, Muriqui lesionado tamén. Bueno, é o que hai. Tamén nós temos un Aspas que está ao 50%, o sea que bueno. Sí. Veremos. Pero sí, por sumar eso, creo que foi clave tamén a seriedade do equipo en defensa, que é unha constante este ano, moito máis serio que os anos pasados, a pesar do balón parado, que é a materia a mellorar. E logo, pois sí, este equipo, cando Mingueza está inspirado,
somos capaces de facer estas cousas, de gañar en Mallorca e estar nunha posición moi privilexiada na Liga. Claro, di aí nese sentido, Joaquín, Paco P. que Mingueza es un jugador top de medio campo adelante, tiene números de crack, sí, pero claro, o problema de Mingueza é que nos últimos partidos, uns cantos partidos, pues non estaba a dar ese nivel. Está claro que cando está enchufado, cando ten un bo partido, pues pode ser un xogador diferencial, pero levaba varias xornadas nas que comentábamos no Bar Celeste que non era o caso. A min gústame ver a Mingueza facendo bons partidos porque iso realmente redunda nun Celta moito máis atacante e, sobre todo, moito máis sorprendente, porque ese tipo de pases, pois, ninguén os agarda, non? Case que nin Fer López o agardaba, pero conseguiu rematar correctamente, non? E, bueno, esa é unha boa nova deste partido para min, que foi un bo partido de Mingueza e eu botaba iso en falta noutros encontros. Y yo quería hacer un par de apuntes. Hablaba antes de Moriba, Marta, y es verdad. Es decir, la segunda parte está mejor, pero porque hace lo que sabe hacer mejor. O sea, recuperar balones, cortar balones y recuperar balones. Lo que no sabe hacer también es una función para la que no está, digamos, concebido este jugador, que es, pues eso, hacer de media punta y de enganche. Entonces, claro, la segunda parte está bien porque se dedica a hacer lo que hace y con alguna llegada que nos pudo dar incluso algún gol. Ahí también tiene mérito el portero del Mallorca, que yo creo que es de los mejores de esta liga. Sí, luego, Graves é un gran portero, sen dúbida. Norteamericano es, me parece, ¿no? Pues realmente no. ¿Norteamericano? No lo sé. Me parece que sí. Y luego el balón parado, efectivamente, bueno, el balón parado es un mal del Celta, pero cuando defiende y cuando ataca, ¿eh? Porque lo del balón parado del Celta también es malo. No es norteamericano, es eslovaco. Dominic Graves. Sí. Vale. Y lo dicho, eso, que en balón parado hay que mejorar en todo, en el área propia y en el ajena, porque somos las cenicientas del balón parado de la Liga EA Sports y de la Liga Hypermotions. Juntando los 44 equipos debemos de ser el peor atacando en balón parado. Bueno, séptimos y ya estamos hablando. No, pero es que es un hecho, o sea, llevamos... Somos perfeccionistas. No subestimes a Valladolid, Fer. Bueno... Al revés, le estoy dando valor. Bueno, xa que falaba desde Moriba, estaba Moriba, estaba Fran Beltrán, evidentemente non ten moito sentido dicirse esa é a opción correcta ou non correcta, porque sabemos que Claudio vai cambiar nos partidos as súas decisións sobre quen xoga, quen non xoga, en que postos, pero pensades que ese pode achegarse ou que esa pode achegarse a mellor dupla de medio campo deste Celta ou non? A mí que me gustou moito Damián, sei que lle falta certo físico, certa capacidade defensiva, pero partidos onde vayamos dominar por medio do balón é que flipame Damián. Creo que voltou ao seu mellor nivel outro día, pero é que depende do tipo de partido. Non creo que o que falábamos outro día con Antonio, sobre todo, non... Marcos Alonso subecho o nivel da zaga, pero no medio do campo tampouco vexo a un xogador tan diferencial como para dicir temos un 11 tipo aí. Pero quizás sí, por regularidade, Beltrán, Moriba, pode ser. No, na primeira dupla que confiou de inicio, o inicio de temporada foi esa, non? Foi a de Beltrán Moriba. Despois aí Moriba tivo un baixón e comezou con Hugo Sotelo. Hugo Sotelo tamén mellorou moito, creo que os últimos partidos que xogou fixo moi ben. Entón, eu creo que no seguinte partido xa non vai a ser Fran e Moriba. Van a ser Fran e Hugo Sotelo ou quen sexa, sabe Dios. Pero bueno, tamén está ben, a ver, estaría ben ter un xogador como, pois é igual Marcos Alonso atrás, non? Ou Mingueza, máis diferencial no medio, pero bueno, temos xogadores de mediana calidad para arriba que che poden facer un bo partido. E o compromiso que ten Fran Beltrán, por exemplo, pois igual non o ten outros, ou Hugo Sotelo, que iso tamén conta, que ao final igual non é tan bo, pero se o compromiso que ten é magnífico, pois xeñal, non? Iso seguro.
Para min sí, Antón, para min esta a dupla gañadora. Eu teño que recoñecer que non son moi damianista. Non me gusta moito o Damián. Pero non sei, porque está, por exemplo, eu xeralmente escoito os partidos na Radio Galega, bueno, coa retransmisión na Radio Galega, eu vime moi influenciado polos seus comentarios, porque estaban todo o rato, Damián, volta para atrás, tal, estaba fixando e sí que estaba típico comentario de veña, va, dalle para adelante un pouco de verticalidade e tal, pero, vamos, que é un xogador que ten pinta de que vai para xogador aproveitable na primeira plantilla, sobrado, seguro. A día de hoxe, abril de 2025, para mí, Ilais Moriba está moi por encima do resto. A min gustame moitísimo Ilais Moriba. E Beltrán, entre Beltrán e Damián, bueno, pois eu son máis de Beltrán pola veteranía que ten, pero entendo que Damián sexa unha alternativa e que quizáis teña eu que estudar un pouco máis. Pois xoven e ten que coller experiencia. Non, probablemente hai que darlle tempo. Claro, hai que darlle tempo. Beltrán, olvidámonos porque é moi xove, pero aínda que sexa así cativiño que ten 25, pode ser. 25 ten. Top 5 xogadores en primeira, en número de partidos. É que leva 200 e pico partidos co Celta en primeira e ten 25 anos. Fichamos con Beltrán y todo rayo. Claro, pero es que Beltrán ya era muy bueno con la edad con la que llegó. O sea, lo bueno de Beltrán es que ya era muy bueno cuando llegó al Celta, ya era muy joven. O sea, no estaba en el nivel que está ahora Damián, no. Es que Beltrán vino ya con una calidad para su edad muy alta. Bueno, claro, que igual probablemente Beltrán é mellor xogador que Damián, pero eso non quita para que Damián estexa bo xogador tamén con tempo. Sí, tamén hai que darlle hai que darlle un marxen polo tema que pasou este ano con él, non? E o do pai e todo eso, que tamén, claro, iso. Bueno, que eu quería decir que Beltrán tamén tivo subidas e baixadas, que non foi un como todo xogador, vamos, pero que bueno, que eu bueno, sí que creo que Damián pode ter un agora mesmo, creo que non un xogador que me encanta agora mesmo, pero vexo potencial, vexo calidade, control. Bueno, veremos como evoluciona Damián. Está ben que tengamos aí competencia no posto. Claro. Fernando, non sei se quería engadir alguna cousa máis. No. Pensaba que sí. No, outra cousa que me gustou deste partido unha vez máis é que, aínda que é certo que o Celta na primeira metade non foi pois eu penso que foi inferior físicamente o Mallorca, si é certo que se vemos o partido como un todo completo, pois o Celta rematou moito mellor físicamente que o Mallorca. A min dá a sensación de que na segunda metade o Mallorca estaba totalmente desfondado. Nos últimos 30 minutos, alo menos, daba esa sensación. E penso que o Celta pois chegou a vitoria neste partido despois do segundo gol. Non vou dicir de xeito sinxelo, porque non se pode gañar de xeito sinxelo, pero sí que é certo que non sufriu moito na parte final do encontro. Neses 4 minutos de engadido, na última parte do partido, deu unha sensación de que o Celta chegou moi enteiro físicamente e con boas ideas, non? Fernando, ti comentas iso moitas veces dos partidos. Sí, pero es que aquí el problema, lo bueno del Celta es eso, que vuelve a su juego, y es que el Mallorca ya, aparte de físicamente, que evidentemente se paga el desgaste inicial, lo que estuvo es desordenado y descolocado en la segunda parte. Entonces, al final, sobre todo en la segunda parte, o sea, más que físicamente, tú puedes estar mal físicamente, pero tener un mínimo de orden, pero es que el Mallorca lo tenía todo en contra, o sea, mal físicamente, desordenado y descolocado en ese último tramo. Por demérito do Mallorca, non por méritos nosos, é iso. Bueno, hay dos partes. Esa de Mallorca que está mal, que se desordena, aparte de estar cansado, pero se desordena. Igual se desordena porque o Celta está xogando ben. Sí, yo no digo que no. Yo digo que el Celta recupera su juego frente a un Mallorca cansado, pero no solo cansado, desordenado y descolocado. Porque el hueco que hay para el Celta en medio del campo es bestial. O sea, la comodidad con la que acaban jugando Beltrán
y Moriba, y los que estaban en medio del campo es bestial. O sea, ahí, vamos, no había más oxígeno ahí que en todo el planeta. O sea, tenían una calma y un espacio para jugar que ni en la Afouteza tienen eso en los entrenamientos. O sea, que eso fue clave. Sí, aquí din unirlo tamén, craque moito vai ser Fer, de feito non creo que nos dure moito, claro. Pues sí, non estaba seguro de que se refira a Fernando Rodríguez. Ferlo, se refire a Ferlo. Pode ser. De feito, Nurirlo nunca viu xogar a Fernando no Lokomotiv de Vigo na liga interna do Cubi hai anos, porque o mellor pensaba que podía ir para crack tamén. Pero non, era el zurdito del equipo. Evidentemente, de Fer López, sí, era o goleador. Iso tamén pode dicir como era o equipo, ¿no? Iso tamén pode. Pero bueno, voltando á historia esta de... Uy, poderíamos contar moitas cousas. Sí, que non imos contar, pero... Un ascenso nos despachos, en fin. Isto de todo. E mesmo tamén torneos de petanca no campo de rugby, pero bueno, esa é outra historia. Nurirlo di, craque moito vai ser Fer López, de feito non creo que nos dure moito. E esa parte final do comentario é importante, porque con todas as cuestións que rodearon eses rumores de que se Alfon vai estar, non vai estar, se ten precontrato, se non ten precontrato, cal pensades vos que o papel do clube nesta situación? Cando tes un xogador como, por exemplo, Alfon, que está a despuntar, como Fer, que semella que vai ser un xogador que pode convertirse en diferencial co paso do tempo, hai que ter cuidado, hai que ter tamén, hai que agardar, hai que ter paciencia, non? Pero cal pensades que é o labor do clube? Que ten que facer con estes xogadores que son posibles diamantes en bruto para un Celta que semella que quere ter un proxecto de canteira? Como vedes esa situación? Tamén pregunto isto por suposto. Eu creo que... Ai, perdón. Non, vai, Marta. Falo despois. Non, eu creo que hai que diferenciar entre Fer e Alfon. Fer realmente parece que é máis xoven, non? E todo o mundo fala que parece que vai para crack, non sei se super crack, pero que ten unha calidade brutal. Alfon xa é diferente, xa ten 25 anos, ten outra experiencia, porque non só xogando no filial, senón tamén que estivo cedido en varios equipos onde non tivo pois moita continuidade tampouco. Entón, eu entendo que o inicio de temporada, sobre todo porque o Celta ten exceso de xogadores, tiña esas dúbidas con el, non? Que se despexaron despois cando Claudio lle deu a confianza e el respondeu, e está respondendo, non? O problema, unha vez que responde, sobre todo a partir de finais do ano pasado para aquí, o que xa non entendo se é verdade que el se vai marchar porque estivo esperando unha oferta do Celta que non chegou ou que era ridícula, que non hai moitas versións sobre iso. Eu creo que os tempos do Celta non son os que deben ser, porque se ti tes un xogador que igual non é top, pero que está demostrando que ten calidade para un equipo como o noso e que ten os valores do clube porque leva moitos anos e que o entrenador confía nel, pois igual xa en xaneiro deberías ter empezado a falar coa xente e con el e demostrarlle certo interés e non pensar, este probablemente pode esperar a último momento a ver se o vamos a renovar por 4 chavos, non pode ser. Que pasa? Tamén está o problema de que o Celta ten exceso de xogadores, entón vai chegar ao final de temporada e van voltar un montón que non vamos a ver que facer con eles. E iso tamén é un hándicap para o equipo. Pero bueno, se ao entrenador lle gusta, se o entrenador di que quere que continúe, é verdade todo o que parece que se di que o Celta non lle mostrou interés ata fai 2 días, pois igual aí é un erro da dirección deportiva. Antes de outros comentarios, di por aí Paco P. que canto ten revalorizado Claudio este plantel económicamente é para darlle moito valor. Sobre todo porque se o renovas igual en xaneiro, igual por máis diñeiro do que che piden en marzo, o renovas por 2 anos e despois se queres o vendes. E agora se vai ir gratis. Es que eso é o peor. Ese é parte do problema. Martín? Paco, a maneira de crecer como a clube
incluso económicamente, para min, non intentar dar un pelotazo. Willian tamén gústame, pero quero dicir, ese tipo de fichaxes, gastar toda a pasta en posibles pelotazos que saen unha vez de cada 20, pode ser, senón ter unha base forte de canteira, ter vos xogadores, Transfer Market obviamente non é a Biblia, pero podese ver aí como moitos xogadores aumentaron o seu valor en cuestión de media tempada, e que os resultados están así, é un método para mí con moita máis recompensa que a risco. Bueno, o de Alfon, creo que hai moita información cruzada nos medios, eu non vou entrar nisso, pero dende o meu punto de vista persoal agradecer o seu compromiso, porque se é verdade, non sei se ten un precontrato firmado co Sevilla, eu non sei, non teño información, pero o seu mellor nivel está dando dende que supostamente ten o seu futuro asinado con outro clube. Entonces, eu aí pouco que dicir. O de Fer, a pregunta que facías ti, Antón, ao principio, para que se queden aquí, eu creo que facerlles entender que van ser importantes, que con figuras como Aspas, bueno, con un entrenador de cantera de verdade como a Claudio, creo que sí que é demostrable, non é facer promesas en van, vamos. Non me gusta a expresión cabeza de rato, porque non me gusta, falando do Celta, para mí é o mellor clube do mundo, pero que se queren dar ese chimpo a un, eu que sei, un Chelsea, un Arsenal, o que sexa, que comprendan que quizáis é mellor facelo nuns anos e non agora. Por exemplo, no caso de Fer, eu creo que de momento debería quedarse no Celta polo seu propio ben tamén. Ainda ten que desarrollarse como xogador. É diferencial? Pois non o sei, pero ten que coller esa regularidade, vaille vir moi ben o protagonismo que vai ter no clube. Eu teño seguro. Por iso, Martín, porque non quería falar especificamente do caso de Alfon, porque houve moita información cruzada en medios e non sempre fiable, pois por iso fago a pregunta en xeral, con outras posibilidades de outros xogadores que podan aparecer por aí. Non sei que pensades, Fer e Joaquín. A ver, yo de Alfon vengo hablando bien desde el partido contra el Villarreal en Villarreal, hablamos del inicio de liga. O sea, yo vengo destacando a Alfon desde ese momento. Pues claro, lo que dice Marta, o sea, tiempo de sobra tuviste, sabes lo que tienes ahí en la casa, en tu casa. Entonces, con un partido como el que hizo en Villarreal, estoy hablando de la jornada, no sé si fue 4 o 5, no sé, muy temprano en la liga. Entonces, claro, ya ves lo que hay, ya lo conocíamos del filial, lo que hacía, pero claro, en ese partido se vuelve a reivindicar contra un primera, contra un equipo que está peleando por UEFA o Champions, según la jornada, pero ahí anda. Entonces, claro, cuando ves eso, estamos hablando de mes de octubre, mes de noviembre, pues hombre, por lo menos la lupa ya te la puesta, ¿no? Y entonces empieza a ver a quién te interesa. El hecho de que tengamos jugadores cedidos, que decía Marta, que puede ser una excusa para no mover ficha, pues hombre, a mí mucho no me vale, porque es un jugador que ya está aquí, que lo tienes, digamos, adaptado a Vigo, al Celta. Los que vengan de vuelta de cesión tienen que volver, aunque no lo parezca, a volver a adaptarse. Entonces, bueno, me da igual tener 50 fuera. Si tengo a un hombre como este que hace lo que hace en este equipo, pues evidentemente parece, si se confirma, que yo no lo doy por hecho, porque hasta que sea oficial aquí nada es realidad. Si al final se va, pues evidentemente es un borrón en la andadura de esta nueva directiva. Eso está clarísimo. Y luego hablabais, me vino muy bien que sacarais el nombre de Willy otra escena, porque definitivamente este chico ha perdido el olfato de gol. O sea, ya es un hecho. O sea, lo del otro día, es decir, el Celta está a nada de dejar el partido sentenciado y poner un 1-3, y una de las ocasiones es de Williot, y vuelve a demostrar que está, o sea, de cara a gol está negado. O sea, es más, hasta le veo como falta de ganas. O sea, lo que hace el otro día, casi teniendo, digamos, el gol, pues eso, a sus pies, es un pase al portero. Entonces, ha perdido ese olfato que tenía hace un tiempo de cara a portería, ¿no? Entonces, bueno, pues... Pois xa sabes, Fernando, que os goleadores son así, non? Teñen momentos que pasan un tempo marcan, nos que non marcan e tal. Tamén pode ser que o olfato de gol volte, non? Porque tamén é unha cuestión circunstancial ás veces, non? Sí, hombre, pero es una jugada cómoda, que va cómoda a portería. No puedes acabarla así, la acaba muy mal esa jugada. Entonces, bueno, ahí sí que nos mete del portero. Era complicado, tampouco está Williot a xogar moito, tamén hai que dicir eso, non? Sí, leva moi poucos minutos. Saía dunha lesión tamén.
Pero vuelvo al ejemplo de Alfon. Alfon no estaba jugando, jugó contra el Villarreal, de repente nos sorprendió a todos que fuera titular y mira qué partido hizo. Entonces, claro. Bueno, Fer, respecto a Alfon, foi durante moitos meses suplente de Bamba, é suplente de Hugo Álvarez, é suplente de... En fin, suplente de Bamba, vaya por Dios. Sí, pero sí foi. Sí, foi. pero de Bamba. ¿Quién es Bamba en el fútbol? Pero era suplente de Bamba, cando Bamba estaba. O sea que a min Alfon, mira, sinceramente, voume mollar. Alfon agora está en un pico de rendimiento que non é ao seu nivel. O sea, está fora de sí. E que se siga así, que vai facer carreira en primeira división, vamos, sobrado. Pero Alfon ten 26 anos, nunca se viu nun rendimento así, porque en segunda parecía un xogador sen máis, e agora está totalmente desatado. E alégrome por él, que allá vai, vamos, desexo o mellor no Celta ou no club que cesa, porque é un xogador que estivo moitos anos no clube. Ten pinta de que vai marchar, que xa está medio firmado, pero bueno, está dando todo polo clube, eu encantado, desexo o mellor, e nesta situación, eu, Antón, a túa pregunta, respondo que o Celta, Alfon ten que xogar. Ten que xogar, porque o Celta non pode especular agora, non, vamos darlle minutos a Hugo Álvarez, que non, que tal como está Alfon ten que xogar ata a final de Liga todos os minutos, porque o Celta este ano está nunha posición que non estivo en 6 ou 7 de competir por Europa. E ten que xogar, e se é o xogador que consigue que clasifiquemos a Europa, pois moitas grazas, e o ano que ven xa se verá. Pero claro, que é unha posición... Agora é moi fácil decir renovar a Alfon, pero Alfon era o suplente de Bamba. Pero vamos a ver, Bamba no está en la plantilla de esta temporada. Bamba se fue en verano. Vale, correcto. Entonces, No, Alfon, en enero. No, en enero, Fernando. Bueno, vale, pero Alfon ya mostró al principio de Liga, vuelvo al partido de Villarreal, qué jugador era. Ya lo conocíamos. Claro. Sí, pero despois deixou de xogar. Pero deixou de xogar, Fernando. O sea, non é que Claudio fuera se Alfon empeza así dentro da temporada, vamos, non xogaba Bamba ningún partido, nin vídeos, xogaba Alfon toda a temporada. Pero non xogou así todo, vamos. Es inexplicable que Alfon haya estado por detrás de Bamba, es inexplicable. Bueno, a mí, sinceramente, eu o tempo dará e quitará razóns, pero para mí está xogando un nivel que non é o que corresponde a Alfon, porque eu vi moito partido dele no Celta B tamén. Vamos, que os xogadores poden mellorar e que non ten 35 anos, ten 26 ou 25, pero bueno. Complicado. O Gallá quede no Celta, pero non vai quedar seguramente. E respecto a Fer López, cal é o axente? Xa está. Pois xa está. Como Gabri Veiga, pois cal é o axente? Pois bueno, pois xa sabemos o que quere o entorno do xogador. Claro, engade aí Nurirlo que o que quere dicir Joaquín é que en decembro, xaneiro, ninguén pedía a renovación de Alfon. Claro, é que iso é o tema, que igual se esperou moito pensando que non ia ter un rendemento como está tendo agora e agora xa é demasiado tarde. Unido, o que falaba eu dos cedidos non é porque van chegar os cedidos e van a vir aquí e empezar a xogar moi ben, non, senón que o Celta ten un problema de exceso de xogadores que ten que botar fora outra vez moitos deles. E ten que xestionar. Pero que vuelva a echar a los mismos, que no echa a los que tiene aquí. Pero que igual non pode. Que iso tamén é un problema. Eu non estou defendendo o clube, só digo que vai ter un problema. O ano que ven... Sí. No ano que ven Carles Pérez en lugar de Alfon. ¿Qué te parece? Mal, evidentemente mal. O sea, es que, a ver... É que o problema é tamén que na posición de Alfon hai varios xogadores que están cedidos, como é, por exemplo, Carles Pérez. Claro, Josef di aí que tamén lle beneficia a Alfon o contexto que lle dá Giraldez, porque tamén pensa que pode dar ese nivel ou máis a outros xogadores en gastar moitos cartos e máis acertar co perfil. Verdad que Giraldez axuda ao nivel superlativo de Alfon, e que temos aí a Wilio, bueno, Miguel a min gustame máis pola dereita ou polo centro, pero bueno. Pero isto é como sempre se fala do talento, non? Do talento español que os formamos aquí e despois se van gratis a traballar e a producir noutros sitios. Pois isto é o mesmo. Talento, sí. Isto é o mesmo. Pero non falan de min nese caso, non están a falar de min. Sí, tamén. Non, pero é un pouco o mesmo, é unha pena que un chaval como Alfon, que leva, non sei, 6 anos no clube, que o formaches, que tal e que cual, e que se vai a ir gratis, igual a dar un rendemento moi bo noutro equipo, polo menos se va, saca rendemento, o sea, sácalle un
beneficio económico, que non vai ser neste caso, entón. Se é verdade todo que se está a contar que non se sabe, claro, que despois Claro, non igual sei non é. Claro. Pero eu falaba sobre todo por esa idea de se o Celta realmente é un clube que quere facer un proxecto cos xogadores da canteira, porque é evidente que cando un xogador comeza a despuntar e se revaloriza, pois sempre é máis sinxelo que se as cláusulas de rescisión son máis baixas, haxa equipos que poidan pagar ese diñeiro e o Celta nestes intres semella, por diferentes razóns, que non é quen de facelo. Para min era unha pregunta máis que está moi ben respondida, por suposto, por todos vos, era máis de filosofía de clube, non? O Celta realmente é este clube que quere potenciar a canteira ou que está a crear canteira para que cheguen outros equipos e leven os xogadores en algúns casos por poucos cartos. Eu creo que se quere potenciar a canteira, aínda que se sucede o de Alfon, como o día Fer vai ser un borrón, pero é o que digo todos os bares. Eu penso que a día de hoxe, polo menos, cun entrenador como Claudio, a idea é ir hacia un modelo de clube tipo Real Sociedad. É o que eu penso. Canteira misturada con xente con experiencia que veña a mellorar a estes rapaces. É a idea que eu penso que se ten. E o Gallá... Sí, ya lo dijo Marco Garcés en la última rueda de prensa, exactamente eso. Pois entón terás que plantexar ben como vai ser a túa xestión con todos eses chavales para que non pase sempre o que parece que vai pasar con Alfon, por exemplo. Que la pregunta siguiente es, ¿cuánto va a jugar Alfon en el Sevilla si es que se va? Yo creo que mucho menos que aquí, lo de siempre. Claro, aí xa estamos a falar de futuribles dun fútbol que aínda non coñecemos, pero sí. Es lo de siempre. Podemos estar de acordo. Penso que Martín quere dicir unha cousa e despois Joaquín. Sí, voy a decir que, bueno, no caso do Canteirán tampouco é que Alfons esa Canteirán... No, bueno, non é Canteirán por nacemento, non? Pero sí por sentimento pode ser, eu non sei, non estou na... Canteirán porque veio por desenvolvemento tamén. É certo que non lle foi ben nas cesións e retornou e dou moi ben nivel o ano pasado no Fortuna, pero bueno, eu creo que respecto ao que dicíades do modelo de canteira, para min o Celta só debería facer dous tipos de fichaxes, máis ou menos. Xa sexa rollo Marcos Alonso, xente que, en teoría, vaiche subir o nivel dunha maneira clara, nunha liña determinada, sexa porque vas buscar talento sobe, digamos, cunhas características que non tes na base, non? Que supón que o que intentaron facer con Jans, a ver se sae ou non. Despois, para fichar xente que non che sube o nivel de verdade, é que tes a xente a casa, non sei, a miña opinión. Iso fíxose en demasiadas ocasións, Joaquín? No, bueno, que ao final... Fernando ten toda a razón, se Alfon marcha ao Sevilla vai xogar un tercio do que vai xogar no Celta. Claro, porque ficharán outros tantos, sí. Sí, pero o tema é que... o Sevilla tamén non ten cartas para fichar ninguén. Bueno, no, pero justo nesta posición ten xogadores, creo. Pero claro, ti es Alfon, tes 26 anos, tal, moitas veces na túa cabeza pensarás, eu non chego a primeira, non vou ser xogador de primeira. Chega ao Sevilla, ponte 1 millón ou tal, non podes rechazar esa oferta, sabes? No, claro. É como, se agora chega Fer López, ven o calquera equipo da Premier, págalle 5 veces máis que o Celta, a ver que chaval de 21 anos rechaza esa oferta, sabes? Ainda claro, que sí... E encima aprende inglés. Es un Erasmus... Ou non. Ou non. Hai casos de xente que non, sí, hai casos que non. Pois é complicado, porque... Moito inglés non penso que aprendese Iago Aspas, pero bueno. Bueno, non tivo tempo porque só estivo un ano. Por iso digo, depende do tempo que estea. Bueno, o Kun Agüero estuvo aí 7 ou 8 anos e non aprendeu nada, o sea que... Tamén que é certo, sí. Ganou un par de premios, o sea que tampouco fai conta. Que é complicado, porque, claro, cando sai un xogador estrela, eu entendo que todos queremos que quede, eles será como un caso de eso, como Ari Veiga, de que dirá, pues sí, teño cariño ao Celta, pero 12 millóns ao ano, 12 millóns ao ano. É complicado decir que non. Claro, de todos os xeitos estou moi de acordo co que dixo aquí, que independentemente no caso de Alfon do que se teña asinado ou non asinado, é un xogador que se está ben, ten que xogar. Eses tempos de
mandar para a bancada a xogadores que non Iso, fan, por suposto, eso claro, non claro. pode ser, porque eu penso que sí que é un cambio importante de actitude. A directiva anterior fixo en varias ocasións, xa sabedes que eu dixen aquí mesmo que non estaba en absoluto de acordo. Só con xogadores que fan cousas criminais, ese sí teñen que ir á bancada. Pero os xogadores que buscan mellorar o seu futuro, etcétera, por diferentes razóns sexa que sexa, se están a dar o nivel. Eu estou de acordo con Joaquín que teñen que xogar, e o caso de Alfon, pois, para min é evidente. Tamén hai moitos anos Cañizares tiña un precontrato con Madrid, non? E non había que mandalo á bancada porque era un dos mellores porteiros pois dos últimos 20 e tantos anos do Celta. Entón, pois, bueno. Que impide eso, non sei, parece que non quere o vendo Celta, porque É que contraproducente. Vendo o nivel que está dando, se supostamente xa Claro. ten un precontrato de xaneiro, é que ninguén Que siga. pode cuestionar o compromiso deste chaval. Non sei, é que a xente tamén, aquí parece que vamos dando como carnes de celtismo, vamos medido o celtismo da xente para xogar, non é eso. No, y lecciones, es decir, hablamos al final hablamos de un puesto de trabajo, o sea, te dan unas condiciones, exacto, pues al final escoges lo que... Tengo seu traballo, mete goles, lle gusta o entrenador, e todo, punto, se acabou. Se en xuño se vai ao Sevilla, pois o Gallán lle vai fenomenal. E non digo que a xente non teña o dereito a criticar a Alfon, poden criticalo. Eu simplemente non estou de acordo en que se aparte a Alfon, ou como di aquí Abraham, que esta directiva baixou a Sotelo filial porque non renovaba. Ese tipo de comportamentos a min non me gustan porque teñen máis pinta de comentarios e de actitudes, salvando as distancias, mafiosas, que dun clube serio de fútbol, non? Entón, bueno, penso que é importante ter clara esa diferencia. Eu non digo que a xente non critique a Alfon, por suposto, cada un pode facer o que desexe, pero eu podería mesmo criticar algunha cousa chegado o momento, non? Pero que un xogador que está a xogar ben, que está a marcar goles importantes, que está a traballar polo ben do equipo, pois, máis alado que teña asinado, penso que é un xogador que ten que estar no plantel e que ten que xogar. Sí, sen dúbida. Se eu entendo que se estivéramos... Bueno, es que este ano escollimos un bo ano para puntuar moito, porque este ano o descenso vai estar moi apretado. Sí. Non foi como ano pasado, que foi un chiste, vamos, con Granada e Almería descolgados. Pero eu creo que, claro, se estivéramos nunha posición de esto de a 7 puntos de Europa e a 8 descenso, pois eu entendería que a xente dixera pois que xogue Williot e que gañe, que xogue os minutos, pero que agora estamos convencidos que estamos nunha posición moi privilexiada. Supoñendo que octavo entre en Europa tamén, estamos moi ben. O sea, temos que aumentar o noveno en Europa tamén. Pode entrar o noveno. Pode entrar? Sí? O noveno pode entrar. Bueno, é casi imposible. Pero se gañase o Athletic Club o Agüel a Betis a Conference, sí, podría ir ao noveno. Yo creo que el Alavés de Coudet va a jugar Europa, yo creo. Sí, porque o Athletic Club gaña a UEFA Europa League, iría a Champions. Entón, o quinto, que sería o quinto, iría tamén a Champions, e despois, entón, o sexto e o séptimo, non sei, un lío, pero que o noveno podería ir. Soame que o noveno iría se gañasen iso, a Europa League, pero ten que quedar dentro da Liga. Eu vi por uns... O Villarreal ou Betis, parece. Bueno. Sí, o sea, terían que ganar Betis e Athletic Club as súas competicións europeas, e despois que o Athletic quedase quinto, non sei, bueno, non sei, pero que podría ir o noveno, podría ir. Vale. Eu imaginei a Marta aí vestida de leiteira facendo as contas e dicindo se gaña tal e despois... Por iso me coloquei aí o nome, Marta Well. Sí, Marta, UEFA Europa League, sí. Aí está. Teño unha ilusión nova, o sea, quero que o Celta quede séptimo e logo noveno quede o Xetafe para ver un partido de Conference League entre o Xetafe e o segundo de Chipre, unha cosa
fútbol. Mira que el Celta acaba en Getafe la liga, ahora que lo dices. Acabamos en Getafe. No, pues nada, no. Que non hai que esquecer, Joaquín, que un Celta na Conference League ou na Europa League podería, dado o caso, mesmo ter a oportunidade de xogar en Suecia, así que poderías ter a oportunidade de ver o Celta en directo aí en Suecia. Bueno, imos, non sei se hai algunha cousa máis que comentar do partido, senón pois imos coas puntuacións deses xogadores que pensades que estiveron por riba dos demais. Algún comentario final sobre o partido antes de pechar esta parte do programa e ir ás puntuacións? No. Qué maravilla y likes cómo se tiró uno gol de Alfon para esquivar o balón. Ah, sí. Sí. Laxiña. Qué bueno. A mí é puro carisma. Vamos, que temos que pagar o que faga falta, pero este tipo ten Fue una pena que no marcara ese gol que comenté antes, al final del partido. Era un buen gol ese para Ilais, la verdad es que sí. Sí, o que non marcou. Por certo que o partido xa rematou en Balaídos, España 7, Portugal 1. Así que sí, rematou hai pouco da Nations League feminina. Sí, así vamos a quedar co español, ¿no? Sí, a ver. todos los que estiveron aí, incluída Susi, incluído tamén Jorge Bueno, pues disfrutaron de. Pero qué diferencia, porque en el partido de ida el resultado fue más cerrado, ¿no? El partido de ida. Y estaban falando en la televisión antes que os coitei que sí, que no sabían qué estaba pasando con Portugal, que era una diferencia de equipo brutal respecto a Benres. Que dura derrota en casa, Dura derrota en casa. Sí, efectivamente. E os vindeiros partidos levarán as españolas a xogar contra Bélxica e despois contra a todopoderosa Inglaterra. Imos coas puntuacións entón, xa sabedes, e tamén o digo para o chat, 5 puntos pro mellor, 3 pro segundo, 1 pro terceiro, non hai por quedar os puntos completos, pero dame a sensación de que neste partido sí que imos ter puntos completos. Alguén que se atreva a comezar? Venga, me animo yo. Un punto para Guaita, o sea, como decía antes Martín, ha vuelto el Guaita que más nos gusta, que más tranquilidad nos da y encima dando puntos, porque Guaita nos dio puntos el otro día con esa parada. Ahí sí que hizo una buena parada. A veces yo creo que se exagera las paradas que hace Guaita en determinados momentos, pero el otro día sí que hizo una buena parada. Bueno, ás veces exagérase, Fernando, pero outras veces tamén se lle dá pouca importancia. No, es que se exagera porque se habla de paradones cuando el balón va al cuerpo de Guaita sin que se mueva. Eso no es un paradón. O sea, lo que el otro día hizo sí que es un paradón. O sea, sí, pero no partido anterior sí que fixo tamén unha boa parada. A ver, foi un paradón, pero o dianteiro tampouco estuvo moi fino. No, porque es verdad que Larin no está fino últimamente, pero bueno, quiero decir que ya no solo por ese momento, que es un momento clave del partido, evidentemente, sino por el resto, ¿no? Es decir, estamos volviendo a ver a Guaita más seguro que antes, ¿no? Aunque yo insisto, creo que Guaita en junio tiene que, bueno, pues debería abandonar el Celta porque nos ha dado lo que tenía que darnos, pero no confío en un año más bueno de Guaita. Ese va a ser un tema para o derradeiro programa do Barceleste esta tempada, sen dúbida. Que pasará coa portería? ¿No quieres el frente a Guaita? No. Me quedo con Iván Villar, muy por delante de él, claramente. Sí. Viendo al Guaita que he visto esta temporada, haciendo un balance general, creo que ya ha dado lo que tenía que dar. 2 años muy buenos, con un portero que realmente pues, mostró el nivel al que ha estado pues eso, en otros equipos, que nos ha venido genial, pero yo no confío en un año. Además, yo si Guaita está, yo creo que tiene que ser para jugar titular, y ya no lo está. Entonces, meter a Guaita de suplente me parecería un encaje demasiado forzado en la plantilla del Celta. Yo creo que además él no lo iba a encajar. 3 puntos para Fer López, para mi tocayo. Una vez más, vuelve a demostrar que, bueno, pues que es jovencísimo, pero que tiene una madurez para lo joven que es bestial. Y encima una calidad que, bueno, que es que ya la vemos. O sea, no se amilana en ningún escenario. O sea, él concentración 100% y, bueno, tiene un talento que le sobra, ¿no? Ahora, también digo una cosa. Hay mucha manía por comparar a Fer López con Yago Aspas y no hay por qué comparar. Que non hai que comparar, Fernando. Claro. Estoy de acuerdo contigo, nada de comparar. Es que es una manía, pero ya no pasa en este caso, pasa en muchísimos casos. O sea, hay una obsesión por comparar a jugadores, o sea, no. O sea, Yago es lo que es, o sea, Yago es un jugador.
Claro, Claro, o sea, enseguida, Herdeiro, esas cosas, ¿no? Que claro, enseguida sacan titulares. O sea, a Fer López hay que dejarlo en paz y cuanto más se compare, más daño se le va a hacer a Fer López. A Fer López, a Yago ya no, porque Yago está, pues eso, un poco en la parrilla de salida para dejar el fútbol. Pero a Fer López se le hace mucho daño cada vez que, aunque es muy maduro, como digo, para la edad que tiene, pero dejemos de comparar, porque entonces lo que vamos a hacer es estropear el jugador que va a ser o que puede llegar a ser Fer López. Sí, cando digades herdeiro, pensade que os únicos herdeiros que hai son os herdeiros da Cruz, evidentemente. Ahí está. Y bueno, lo de Alfon tiene muchísimo mérito. O sea, 5 puntos para Alfon porque con todo lo que se habló, con todo lo que se comentó, yo porque no tengo demasiadas redes sociales, pero decía Claudio en la rueda de prensa previa al partido que se había dicho de todo contra Alfon. Entonces, bueno, pues una persona como él que seguramente esté enterado de todo eso, salir al campo y hacer lo que hace, vamos, me parece de una capacidad psicológica bestial. Más allá de la calidad que tiene, o sea, la cabeza que hay que tener para eso, o sea que 5 puntos para él. E como é, Fernando, que non tes redes sociais? Que pasa aí? Bueno, pues que las tengo, pero las justas y necesarias. Y estoy mucho mejor. Me sobran las que tengo. Di Abraham Román Molinos, yo vi un vídeo en YouTube en el que se llamaba Servi el nuevo Messi. Cuando lo ficharon Sí, estaba claro. emocionado. ¿Cómo? No, bueno. Mira, Eu mira. non sei que vídeo era ese, pero tampouco sei quen fixo ese vídeo, porque claro, en YouTube calquera pode facer vídeos, mesmo nós podemos facer vídeos agora mesmo, entón Mira, pues, última cosa, estou máis preto de Servi que Servi de Messi. Aí está. De feito, sí. Eu estou máis preto de Messi xeográficamente, sí, que de Servi tamén. Sí. Pero estou de acordo, Joaquín, e nunca che vin xogar o fútbol, así que supoño que... También hay que decir una cosa, Servi ha ayudado en lo que ha jugado este año, yo creo que ha ayudado. Sí, pero bueno, es simplemente a broma, a gracia es esa, ¿no? Que o novo Messi. Está diciendo Abraham que ese vídeo existe, que ten que mandar. Que no, Di Abraham, ese vídeo existe, aínda que pareza increíble. Que no. Había ilusión cando chegou, eu estaba ilusionado, pero bueno, o que nos venderon era outra cousa, sabes? Fer López, que hai quen o chama o principito das bateas. Bueno, no te digo yo. Sí, claro. Pero non sei se co beneplácito de Saint-Exupéry ou non, claro, porque esa tamén é outra cousa. Vamos a molestar a Fernando un pouco. Vamos a molestar a Fernando un pouco. Fer López é mellor que Iago Aspas a súa idade. Fer López é mellor que Aspas a súa idade. Es que, claro, no lo sé, porque Aspas con 20 años... Claro, era por molestar, Fer, que mal. Joaquín, xa che digo eu, nesa idade, bueno, non, Iago chegou máis tarde, primeiro equipo 23 ou 24, pero Fer non lle gustaba nada. No, yo cuando volví a Iago Aspas... No, pero es verdad, o sea, cuando volví a Iago Aspas, yo creo que volvió un jugador... Que antes de irse tamén, Fer. Cando voltou. Era un jugador que salía mucho más caro, o sea, o sea, nos salía muy caro, porque cada 2x3 o lo echaban o se metían en un lío, entonces no compensaba la calidad que tenía, que era una calidad mucho más intermitente que ahora, era una calidad muy intermitente, no compensaba eso con todo lo que hacía en contra, o sea, del equipo, o sea, no compensaba, y cuando volvió, pues yo volví, o sea, volvió y lo vi con ese, digamos, con esos malos ojos, decía, bueno, no es lo que creéis que va a ser, y bueno, pues el tiempo me ha quitado la razón, pero eso es parte del crecimiento de Iago Aspas, ojo, o sea, Iago Aspas ha crecido en ese sentido, y eso es buenísimo, o sea, yo no preveía que fuera a crecer a una edad tan avanzada, y creció y psicológicamente, Ojo. En situacións desfavorables tamén, tendo en conta as planificacións deportivas, etcétera. Sí. Pero estaba indignado, cando voltou estaba indignado, que como ia voltar, que non íamos facer nada con ese rapaz, que non sei o que... Menos mal que non es director deportivo, Fer, mama. ¿Verdad? Mamma mía. Un tío que marcou 20 goles no Celta 6 anos seguidos, macho. Joder. Bueno, pues Fernando di que 1 punto para Guaita, 3 para Fer López e 5 para Alfon. Quen máis vai? Eu teño o mesmo, Cafer, entón o máis aburrido que Asa, entón sabe agora. Teño aquí apuntado, para non olvidarme, na fiestra do navegador. Pois é o mesmo. Gente que sabemos, Martín. Martín, as grandes mentes pensan igual. ¿A qué se parece Fer López, Martín? Dille a Fernando a qué se parece Fer López.
É o principiño, Aí está, venga. Sí, sí. Vai herdar a corona. Non iso. Es el sucesor de Óscar Rodríguez. Venga, ahora a decir eso también. Bueno. Non mentes a bicha aquí, hombre. Pois Baneado eu vou tamén dar as puntuacións que son semellantes ás de Fernando, pero non exactamente. Un punto para Mingueza, que volta a xogar un partido notable, un pase importante e unha boa aportación neste encontro. 3 puntos para Fer López por ese golazo remate acrobático que parecía que estaba case que no circo. E Alfon, pois, despois de todo o que ocorreu durante a semana, todos esos rumores, as novas cruzadas, etcétera, pois facer un partido como este, tentando ir arriba, tentando profundizar, mesmo na primeira parte, cando o equipo non estaba a facelo moito, despois con ese golazo que foi chave para a remontada, pois creo que claramente neste partido 5 puntos para un Alfon que leva xa varios partidos a aportar moitísimo. Quedan 3. Non, 2. Os meus son os mesmos que os teus, Antón. Exactamente os mesmos. Bueno, pois 5 para Alfon, 3 para Fer López, que, por certo, todos, ata o de agora, demos 3 puntos a Fer López e un punto para Mingueza. E, finalmente, Joaquín, dende Suecia, non sei se veis as cousas diferentes ou non. Non, eu protestaba, pero sí, teño mesmo que a ti e que Marta. Pero era por protestar. Sí. Pois bueno, penso que queda bastante claro e hai que simplemente animar o chat a que pois deixe na parte de abaixo do vídeo, non nos comentarios do chat, senón na parte de abaixo do vídeo, nos comentarios do vídeo, as puntuacións dos mellores xogadores deste Mallorca 1 Celta de Vigo 2. Aparece un gatiño por aí. Igual o gato de Martín quere dicir tamén as puntuacións. Como se chama? Principiño ou Iago? Ou que nome? Tommy. Moi ben. Bueno, o vindeiro partido para a semana que ven, para esta semana, pero fin de semana que ven, xogarase o sábado, non? Se non me traduzo. 6:30. Sábado 6:30. Sí. Sí, horario, bo horario, non? Aquí non, neste caso non hai que non hai crítica posible, pero bueno, para min non me ven moi ben porque eu teño que ir esta fin de semana a unha conferencia académica en Savannah, Georgia, que está máis ou menos como a 9 ou 10 horas de Jackson. Entón, o sábado estarei a voltar. A miña presentación. Aí non hai nada cerca, non, Antón? No, bueno, hai cousas que están cerca, pero xeralmente non hai conferencias de cousas que se fagan cerca, por desgraza, non? Entón, teño que sair o xoves para chegar aí o venres pola mañá, venres pola tarde e noite fago a miña presentación e de volta ao sábado, así que estarei no coche de volta para casa e sen posibilidade de ver o partido, evidentemente, pero bueno, vereino despois en diferido cando chegue o partido na casa fronte ao Español, equipo que, ademais, nestes Inters está 17º con 11 puntos menos co Celta, pero tamén un partido menos, partido que ten que xogar, penso, contra o Villarreal. E bueno, que agardades dese partido? Supoño que con moitas expectativas, vai ser un partido emocionante, interesante, a xente irá en masa o estadio de Balaídos porque hai moitísima expectación e moitísima ilusión con este Celta de Giraldez tan preto de Europa. Que agardades deste partido? Y un Español que si nada lo remedia nos va a ganar el golaveras particular, aunque al final quizá no acabe como nosotros, pero bueno, ahí lo dejo. En la primera vuelta nos dieron toda una lección de intensidad, de juego y vamos, nos pasaron por encima, o sea, fue terrible. Yo vi ese partido en la zona, digamos, que destinó el Celta en Balaídos a aficionados de aquí, en un salón, ¿no?, que tienen allí, y en la sala Balcony, se llama, y fue terrible, o sea, fue un funeral, fue como ir a un funeral del Celta, terrible. Sala Balcony, allí. Fernando, pero ¿por qué Balcony e non balcón? Estábamos, queda mellor en inglés, supoño, ¿no? Estábamos allí... Lo mismo que la zona VIP.
Claro, Sí, pero bueno, sí. VIP xa hai algo como Stop, ¿no? Que se di casi en todas as linguas, pero Sala Balcony, bueno. Estuvimos allí en ese funeral, Mon y Jorge Bueno, los Sí. tres A ver, sufriendo. que y- pode sair vos da sala balcony, Fernando? Como foi con Patúa, joder. No, fue terrible. O sea, los jugadores del Español corrían con el balón en los pies sin oposición. O sea, de hecho hay un gol que es un Ese gol pasillo fue tremendo. Entonces, Ese gol claro, con ese precedente, me imagino que Giraldez, es un tío inteligente como él, pues preparará el equipo a conciencia. Evidentemente hay que corregirlo todo respecto a ese partido, todo, de arriba abajo. Bueno, Entonces, Fernando, penso que non hai que pensar nese partido, senón... no, pero bueno, agora, que tome nota de lo que viene, porque no vamos a jugar contra el Valladolid, ¿eh? O sea, vamos a jugar contra el Español, un equipo que sacó la cabeza del descenso y evidentemente que no va a ser, que la gente no espere. Claro, ahora estamos en una hora tan buena de resultados que hasta ganamos jugando mal. Pero lo dicho, creo que va a ser un partido eso, para estar 100% concentrados, pero evidentemente sobre el papel y con el equipo tal y como está, yo confío evidentemente en la victoria. Luego daremos los resultados. Creo que el Celta tiene capacidad de sobra para sacarlo, pero lo dicho, con el ojo en el retrovisor por lo que pasó en la ida. Que ten que facer o Celta para vencer os periquitos neste partido tan importante? Eu creo que defender mellor un balón parado que contra o Mallorca, porque o Español con Manolo ven lanzado como unha bala. Dicía alguén, dicía Abraham, gañaron 0-4 en Vallecas outro día, pero aínda Ben lanzados, sí. Leva moi bons resultados últimamente, están aí abaixo, pero coidado coa racha que levan. Eu non me confío nada. Parece un rival moi digno. Ten o mellor porteiro da Liga, o segundo mellor de Joan. Está sendo a revelación, vai ir a un equipo Premier top. Dicía alguén o comezo do programa no chat que teñen a Joan García, non? Penso que Joan García, o mellor porteiro da Liga, según un dos nosos ouvintes. Estadísticas. Puado leva un bo puñado de goles, creo tamén. Poden facernos moito dar, non? Pero bueno, se seguimos co xogo que desplegamos na segunda parte en Son Moix, podese facer perfectamente, vamos. O que está claro, se queremos entrar en Europa, partido que a priori habería que gañar. Hai que gañar. Porque os Gañaros de partidos casa. en casa son moito máis asequibles. Despois vamos visitar Barcelona, Madrid, non sei se Real Sociedade. Tamén, sí. Non sei, vamos ao Coliseum, creo, na última xornada. Entón, toca facer os deberes. Claro, é que os partidos do Celta despois deste Español é Barcelona, Villarreal, Real Madrid, Sevilla e Real Sociedade. Que falaban outro día, fixeron unha estimación de cal era o calendario máis difícil dos equipos que se estaban xogando Europa e saiu que era o do Celta. Vaya, por Dios. Que máis difícil non pode ser, casi. Vamos. Ya. Xunto con o Real Sociedade, que aínda ten que verse co Atlético de Madrid, co Real Madrid e co Barça. Por lo menos o Atlético de Madrid xa nos libramos del. Ya. Os equipos de abaixo tamén rascan moito o final da Liga. Claro. Ao final, ya lo están haciendo ahora. Mira el Valencia en el Bernabéu. O sea, cuidado que o Madrid non é, o sea, é o Madrid, xa sabemos que é moi difícil sacarlle cousas, pero non é un Madrid sólido en absoluto. Polo que teño lido e polo que teño visto tamén de algúns partidos do Madrid, para min o mellor equipo en España nesta tempada é o Barça e supoño que ademais con pero xoga con 12, Liga, xa sabemos que xoga con 12. Sí, pero bueno, la victoria del Valencia el otro día en el Bernabéu me da más esperanzas en la visita del Celta. Yo tenía otra idea y ahora tengo un poco más de esperanza en ese partido en Madrid. Después de ver lo que vi con el Valencia, que lo vi aquí el partido, bueno, se me abre un poco más la esperanza cuando el Celta visite Madrid. Pasa a veces. Pero como o Barça perdeu contra o Leganés en casa, sabes? También. Sí, non digo que o Barça, non digo que o Barça sexa perfectamente sólido. No, o Barça é moito mellor equipo que o Madrid. Penso que o Barça está a xogar moito mellor cos demais, con
con excepcións, por suposto, pero vamos, eu os poucos partidos do Barça que vin disfrutei de fútbol moito máis que en moitos outros partidos, pois de Madrid, por suposto de Atlético tamén. Entón, bueno, pois iso é o que quero dicir, que penso que se o Barça gaña a Liga, que sería o normal, pois a gañaría con total xustiza esta tempada. Chaves do partido fronte ao Español, Marta, Joaquín, que pensades? Que dicía Martín do balón parado, porque eles son moi bons a balón parado, e outro día creo que fixeron 2 goles, me parece, a balón parado. E bueno, tamén pensar un pouco en que nos teñamos o día de cara ao gole que o Joan García non o teña, porque a verdade é que un rapaz, eu vin outro día parou todo. E outro día non sei que partido foi co Mallorca que parou 2 penaltis, e non parou o terceiro de milagro, seguidos. É un rapaz moi bo, non? Pero bueno, eu teño esperanza en que aínda que van a vir moi subidos porque veñen de ganar 0-4, pois non hai que subestimar o poder de Balaídos, non? Que parece que estamos así como nunha comunión moi bonita coa afición e tal, e os partidos para os contrarios se lle fan difíciles ali, non? Aínda que o último non saiu como quixéramos todos co empate de Las Palmas, pero bueno, a maioría de partidos saíron adiante, non? En casa, entón vamos confiar en que se queremos ir a Europa, polo menos os de casa tes que gañaros todos. Entón eu espero que se gañen, e a clave, pois eso, non conceder moito atrás, que o Celta é complicado e máis a balón parado, e despois meter as poucas que podamos ter, non? Con Alfon on fire ou con outro, con que sexa, pero que alguén faga máis un gol, non? Sí, balóns a Alfon. Tal como está o equipo agora, balóns a Alfon. Ala, e que resuelva él. Sí, é que hai que tirar, porque é certo que este ano temos que darlle mérito ao Celta, porque estamos séptimos, cunha posición así moi boa na Liga, e non temos ningún gran goleador este ano. Porque Aspas leva 7 goles, Borja Iglesias leva 4 ou 5. Moi coral todo. É moi coral. E claro, se tivéramos algún xogador, porque estaba pensando agora que xa vai tocando que Borja Iglesias, que fai un montón de cousas, xa vai tocando un goliño de Borja Iglesias, que fai tempo que non marca. Vai ser un partido complicado. Creo que o partido do Rayo é bastante engañoso, porque non sei se marcaron, creo que un link como un hat-trick dun xogador que os goles esperados eran 0,38, unha cousa, pues que tiveron un poquinho de sorte tamén. Pero bueno, 0-4 Rayo, que Rayo está aí co Celta. Temos que ter humildade e pelear como porque que non pase o das Palmas, que non gañen en intensidade, que non gañen tal, e non creernos superiores, que non somos o Bayern de Múnich, somos o Celta de Vigo, e a Liga, sí, temos unha diferencia co Español, pero como decía Fer, pintáronos a cara na ida, vamos, foron moi superiores a nós. Eu poría esos highlights dese partido en bucle no vestiario e, vamos, temos que comernos este partido. Porque vai estar complicada a cousa. Vai estar moi complicada. Agora estamos todos moi ilusionados. Eu creo que a victoria en Mallorca foi bastante inesperada. Pero, bueno, oye, xa que estamos nesta posición, vamos a intentar dar... É clave. Para mí, as posibilidades do Celta de entrar en Europa sen cousas raras, en pinballs de que gañe o Betis a Conference League e tal, pasan por gañar mañá. Claro, bueno, que realmente non é mañá, senón o sábado, claro, pero mañá bueno, tamén. Se está de saber isto o venres, pois é mañá, sí, efectivamente, sí, claro, pode ser en calquera momento o partido, realmente, porque isto queda aquí arquivado. Incluso pudo ser ayer el partido, Claro. Ou pudo ser hai unha semana, non? Pero bueno, de todos os xeitos, Joaquín, unha cousa que mencionas a Borja, por exemplo, non xogou de cara no partido fronte ao Mallorca e despois entrou na segunda metade con intención de contención e de aguantar o balón o máximo posible. Penso que iso foi unha das decisións correctas de Xiraldez neste partido. Penso que quizáis non era un partido para un Borja de cara, pero si despois na segunda metade cando entra, pois o seu traballo é evidente o que ten que ser cando o Celta está a gañar un 2, non? Sí, Borja Iglesias fai todo ben, pero bueno, falta o que temos que pedirlle un dianteiro que marcar goles.
Pero, Joaquín, muchos goles son gracias a su trabajo, ¿eh? O sea, es que él marca Sí, goles cierto. indirectamente, marca muchos goles. Sí, portugueses. por supuesto. Pero que marcan un directo máis. Ya, pero claro, es que entonces igual no estaba con nosotros. Si hiciera todo eso, en fin. No, Non xogou verdad de que cara, foi- non xogou de cara porque, bueno, non sei tamén se porque pensou que era mellor Pablo Durán, pero que saía, se encontrou mal 2 días antes, o falou Sí, Claudio sí, na verdad. Problemas tamén, pola sí, noite, eso tamén. parece ser, sí. Exactamente, Rolda, entón pero- probablemente non saiu de cara por iso. É verdade Sí, que bueno. fai moitísimas cousas que lle pide Giraldez, quizáis lle falta aí máis goliños, pero bueno, é o que dicíades, que non se nota tanto porque é un equipo tan coral ao estilo do mesmo Rayo que mencionabades, que non ten grandes cracks, quizáis, pero que xoga moi ben, non se notan tanto as baixas, que tamén algo positivo, e con tanta rotación, pois non se nota tantísimo cansancio, non? Parece ser. Chegamos moi ben a esta última recta. Sí. Chegamos ben porque rota tanto que ninguén se cansa moito. Claro. É certo, é certo, eso é importante. Y porque hay una Claro, competición, ¿eh? O sea, el Celta le hizo muchísimo daño, yo ya lo dije varias veces, le hizo muchísimo daño compaginar Liga y Copa. Cuando vino el bajón del Celta en la Liga fue después de compaginar Liga y Copa. El equipo acabó desfondado. Vinieron todas las derrotas que vinieron porque acabamos de jugar contra el Real Madrid. A partir de ahí, cuesta abajo. Tuvo que Copa pasar un quedou mes. eliminado con honra nesta ocasión, non foi Sí, sí. unha tempada na que tirou a Copa ou algo Bueno, así. con honra, Sí, con pero- roubo tamén. Sí, bueno, tamén, pero quero dicir que non foi un deses partidos que bueno, deu o que tiña que dar e finalmente o resultado Claro, foi o que pero foi, pero non a se eso me tirou a refiero Copa. yo, claro, a eso me refiero yo cuando hablamos de ir a Europa. Es decir, este equipo que se hizo para este año no está preparado para competir en 2 competiciones al 100%. No lo está, no hay plantilla para eso. Entonces, claro, si vamos a Europa, ojo, el trabajo en verano se triplica, ¿eh? Eso No, es lo que que xa yo- empezamos a agobiarnos antes de Claro, todo. claro. No, Eu, yo Fernando, digo, que veña, como esa que veña, vamos. Non Sí, me sí. preocupa nada. No, pero sí é certo que as cousas cambian cando se fai un plantel para ir a Europa ou bueno, para ir a Europa, para ter que afrontar Europa. A ver. Ou un plantel pois no que non tes que afrontar Europa, evidentemente, a estrategia e as fichaxes e o que se fai no verán ten que cambiar, evidentemente. Falta cantidade e calidade. Basta con Claro. comparar o equipo que tiñamos na 2016-17, vamos. el equipo de este año es para una competición, para una. Y ya está. En canto a Borja, a mí gustame moito que fai con balón, sen balón, mesmo se non marca, penso que foi Borja que unha ten que das estar nun equipo incorporacións. como Celta, ten que estar. Sí, Este para mí ten- unha das incorporacións poucas ocasións, importantísimas deste ano. Eu teño a sensación de que ten poucas ocasións, que non recordo un Borja Pallón, é simplemente que non ten ocasións. Porque xoga moito a espalda. Sempre. Claro. Xoga moito Y baja. horizontal. Sí, pero bueno. Sí, pero este xogador marcou 16 Libera goles. o resto do ataque. Sí, pero Sí, marcou marcou- 17 goles cando? Fai 4 anos. No, Claro. dous anos. Pero sí. Sí, vale, pero ¿dónde jugaba? Estaba arriba, es que ahora baja mucho, hace como Iago Aspas, baja mucho a ayudar. Claro, eso no lo Sí, pero hacía. bueno, descarga, tampouco crea, vamos, xoga de espaldas e descarga banda, tampouco, quero decir que está para rematar de cabeza ou para rematar en área tería que estar. A mí falta un pelín aí, pero bueno, obviamente non fichamos o Bueno, Borja. leva cantos? 5 goles. Pois con un pouco de sorte pode acabar con 7 ou con 8. Con 8 non está mal. Non está mal. De todas maneiras, quedan. habría que reforzar o 9, creo eu, en verán. Sí, entre otras cosas. Quedan 8 A ver, partidos, iso quere dicir 24 puntos, e o Celta está nunha posición inmellorable, e fronte ao Español na casa, imos co Porra Time, xa, bueno, os que estean no chat, pois que tamén digan o que pensan e que deixen comentarios pola parte de baixo do vídeo, pois dicíndonos o que pensan e quen vai marcar os goles e que resultado se vai dar. Alguén se anima, ten claro o resultado, por certo, que hai que dicir que Marta acertou ese 1-2 e ademais o gol de Fer López, e iso quere dicir que leva 2 puntos. Tamén Celtoia 99 e Jaime Soto acertaron, pero non con goleador, así que nese caso levan un punto. Marta, aí a ver se acertas de novo, porque realmente 1-2 e o Veña, goleador. vou. Dalle. 3-1. Bueno, 3-1. exhibición. Exhibición, exactamente. 3-1 di Marta e goles do Celta. Goles do Celta, veña, Borja,
Veña. Veña. Un. Alfon e Mingueza. Alfon e Mingueza. Bueno. Un bo trío de goleadores neste caso. 3-1 di Marta. Bueno, yo soy optimista, pero un poco menos. 2-1. A ver. 2-1 di Fernando e, por suposto, o resultado pode repetirse, non habería problema. Goles de Alfon y Pablo Durán. Y el gol en contra, a balón parado. Balón parado. Voy a Bueno, anotarlo. apúntalo. Sí. También te digo una cosa. No creo que eso se pague mucho en una casa de apuestas, ¿eh? No, evidentemente, co Celta probablemente non. Ese xa dicimos que o gol é de Puado, que seguramente sería Bueno. de Puado. Pues también, no es para hacernos ricos. 2-1, 3-1, quen máis 2-0. quere engadir? A ver. Veña, Ahí está. 2-0. Vou ser 2-0. hiper simple, conservador. Borja, porque xa lle toca. E tamén Ya toca. Aspas vaille tocando. Estivo un pouco mellor neste partido que contra as Palmas, así que a ver se recupera con esta calor que comeza a haber das súas molestias musculares e tal. Esa era hora de que vaya marcando de novo. Vamos. Pois 2-0 di Martín. Joaquín, que pensas ti? Pues vamos a decir, es que iba a decir un 1, pero non quero ser gafe. Un 0. Un 0 gol de Tazos de Ubicas. Dube. Oh. Claro. Sí. Borja Iglesias. De Bamba, non? Bamba tamén marcaría. Borja Iglesias, minuto 92, manda calar a cámara, xa verás. Marián Mourinho está contando los billetes de Tasos aún, ¿eh? Aún está colocando los billetes en la caja. É pouco de Borja iso de facer ese sinal que, No. ademais, teño que decir que a mí non me gusta moito ese sinal de silencio. Mandar calar a mí. Sí? Entón ti, Joaquín, se marcas, faz iso tamén aí. Pero é que eu non teño ninguén a quen calar. Claro, tamén que Ninguén fala de min, nin en positivo nin en negativo. Estaba eu a arbitrar un partido outro día, pito un penalti e o porteiro estaba a dicir tírame por aquí. E o adestrador chámame e di tarxeta por porteiro porque está a rirse do meu xogador. Digo, hombre, a ver. Bueno. Tranquilo, que tampouco insultou. Le sacaste tarjeta a él, ¿verdad? Para hablar. No. Calm down. Tarxeta ninguén. A mí gustame arbitrar coas mínimas tarxetas. Por cierto, Antón, permíteme un paréntesis. Ahora que hablas de arbitraje, es nada, medio minuto. Se reafirma mi predilección por el árbitro de Burgos Bengoechea, lo vuelvo a decir. O sea, ojalá se clonase a este árbitro. O sea, lo vuelvo a decir, es un árbitro que es un árbitro que no tensa a los jugadores, es un árbitro dialogante, es un árbitro que entiende que un jugador reaccione, pues yo que sé, dando un golpe al césped, como lo hizo, creo que fue Moriba, y sin sacarle tarjetas, es decir, entiende los momentos de los jugadores y no saca más tarjetas de las necesarias. Y sobre todo que calma a los jugadores. Y es un árbitro, deja jugar, ¿vale? Deja jugar en el sentido, me recuerda un poco a Mateu Laoz, pero en definitiva, gran árbitro. Ojalá, ya digo, clonaran a este hombre porque es un ejemplo. Me parece un ejemplo para muchísimos que realmente dan pena, ¿no? Muchos árbitros en la Liga Española. Eu non iría tan longe de clonación, pero sí que fixo un bo partido, un bo árbitro. E tamén outro día no partido, penso do Valladolid, que perdeu 0-4, que foi un verdadeiro desastre. Houve un xogador, penso que do Valladolid, que pegou unha patada a bandeira de córner e o árbitro entendeu que as cousas non estaban moi ben nun Valladolid no que mesmo os xogadores están a ter liortas uns cos outros. Realmente é unha situación difícil en Pucela. Eu vou dicir un sí. E tiña que chegar o gafe. Tiña que chegar o gafe. Así non vamos a Europa. Tiña que estar García Teijeiro aquí falando. Sí, a fantasma de García Teijeiro. No, pero bueno, un tampouco penso que quere dicir que o Celta perde ocasións de ir a Europa nin nada diso. Simplemente, bueno, pois penso que o Español chega tamén xogándose cousas e, bueno, vai poñer o Celta as cousas difíciles neste partido. Eu agardo que o empuxe da bancada cambie este 1-2, pero non 2-1, pero vou dicir aí está ese lapsus. Vou dicir un neste caso e o gol, pois vou dicir que é de Borja tamén.
pero un pouco Moito porque quero ver confiamos que nel, Borja non? xa leva tempo sen Eu creo que marcar. meta tamén. Eu quero. Quero que meta. Levas en marcar desde o partido do Rayo que vimos Fede e eu no estadio. Ah, es verdad, tienes razón. En Vallecas. Sí, es verdad. Buen gol además ese, buena jugada esa. Sí. Sí, efectivamente. Entón, bueno, pois queda así, todos vos pensades que o Celta gaña, eu digo empate, sería outro partido sen perder do Celta, que xa leva uns cantos, non sei se son 7 ou 8 partidos xa sen... Creo que fai 10 anos ou algo así que non se vía... 8 partidos levamos. 8 partidos, si eran 7 antes deste, entón, pois, 8 partidos, unha puntuación impresionante. Eu teño que dicilo que teño claro que esta é unha temporada sorprendente para min, porque eu non agardaba, como supoño que prácticamente ninguén, un resultado como este. Tanto se o Celta se clasifica para Europa como se non, é unha tempada... Alguén dicía que histórica, non sei, pode ser un pouco exagerado dicir histórica, pero sí unha tempada para estar moi contentos do traballo de Xiraldez, do traballo Increíble, unha temporada increíble, ten moito mérito este equipo. Impresionante. Supoño que de histórica diríano tamén polo adestrador, pola presenza canteira, etcétera, pero bueno, dende logo, o Celta con 43 puntos, séptima posición, afrontando un partido contra un equipo que está 11 puntos por debaixo do Celta, claro que con un partido menos, pero bueno, na casa, penso que sí que dá para soñar con Europa. Algún comentario final, Martín, Joaquín, Marta, Fernando, ou senón imos pechando este programa no que xa levamos uns 95 minutos, que é prácticamente o que hoxe en día dura un partido de fútbol, un pouco máis, non? Porque con isto de engadir 5, 9, 8, 7 minutos, pois pasamos moitas veces dos 10 minutos completos. Algún comentario final? Sí, mención super rápida. Terceira vitoria consecutiva do Fortuna. Está máis preto agora do playoff da queima. É moi bo traballo dos chavales, de Freddy tamén, que, bueno, hai que darlle as felicitacións cando vai ben a cousa, a verdade. Con tanta presión que suben. Claro, lo que decías ahora, está utilizando mucho jugador que no es de esa categoría. Entonces, bueno, digamos que se están adelantando procesos de subida de jugadores. O sea que eso está bueno, bien. Que coa idea de que xa non ten o Celta C é o que se pretende, non? Claro. Que os juvenil suban directamente a Fortuna. Entón, claro. É que é normal, eu, en certo modo, vexo normal que o Fortuna o estivese ata agora que gañou 3 partidos seguidos pasando mal, porque claro, a súa espiña dorsal agora está no primeiro equipo. Claro. Entón, claro, pois é que despois non todos os xogadores están preparados, nen ten a mesma experiencia, nen sempre as camadas de xogadores son tan boas como as un ano as de outro, non? Porque iso tamén é unha cousa que hai que ter claro. O que dis, Javi a comezar a tempada co Fortuna, Fer comezou unha. De que quitaronlle moitísimos activos. Claro, por iso. Un mérito enorme. E ademais quitaronlle porque non é que estean a xogar ás veces co equipo A, ás veces co equipo B ou mesmo cos dois ás veces, non? Non podías mandar a Richie. En fin. Pois sí, pero bueno, de todos os xeitos é unha tempada como para estar contentos e agardemos que a vindeira semana o martes da semana vindeira, pois esteamos aquí celebrando. Eso sí que me da pena ver lo de Ristich. Ristich era un jugador que a mí me gustaba mucho y se está diluyendo. Era uno de mis favoritos, pero bueno, no se puede tener todo. Sí. Eu quería facer un último comentario. Xa que non está Susi, que fai sobre o fútbol feminino, vou facelo eu. Non me dela. Nada, quería pois agradecer, en certo modo, como se comportou o Celta coa selección feminina que xogou fai un rato en Balaídos, porque é a primeira vez que o Celta cede as súas instalacións da Cidade Deportiva Fouteza a outro equipo, porque nin sequera o Fortuna foi nunca a Fouteza, e durante 2 ou 3 días as xogadoras da selección
fixeron ali os entrenamentos, non tiveron que ir de Oporto a Madrid e de Madrid a Vigo para ter que entrenar, senón que foron directamente de Oporto a Vigo. O apoio que se está dando por parte do Celta e de Marian en concreto o fútbol feminino, pois me parece que é digno de eloxo, sobre todo agora que parece que xa está cobrando máis importancia neste país o fútbol xogado por mulleres, que ata agora pois parecía que era un xogo de nenas e que non tiña ningún mérito, non? Non só coas Celtas, senón tamén agora pois dándolle o sitio que merece ás campeonas do mundo, como son as xogadoras da selección española. Que boa xogadora é Aitana Bonmatí, Sí. Estou descubrindo a Balón de Ouro, pero é que é certo que os poucos partidos de fútbol femenino que vin, Aitana Bonmatí está niveis por encima do resto, para min, vamos. Que ben xoga. Penso que é unha boa nova que o fútbol femenino comece a ter o seguimento que sempre tivo, por exemplo, nos Estados Unidos e en algúns outros países, pero penso que máis aló de que este a comezar a ser así en España, penso que en xeral, no mundo en xeral, en Europa e no mundo, o fútbol femenino está a facerse un oco como debe ser, porque realmente é un deporte que a min me parece que se xoga dun xeito moi atractivo, tanto por homes como por mulleres, que tradicionalmente no mundo o fútbol femenino tivo moi pouco seguimento, e penso que no século XXI xa é hora de que o fútbol, que é un deporte totalmente globalizado, pois sexa globalizado dende o punto de vista do xénero tamén, non? Eu disfruto moito arbitrando partidos masculinos aquí nos Estados Unidos e tamén arbitrando partidos femininos que se xogan no outono e os masculinos na primavera. Entón, gústame ver que se lle dea a importancia que ten realmente o fútbol femenino. Pero es que aquí en España se lle dá a importancia como a nivel tamén de selección, claro. Marta? O sea, que a las chicas se les pone a jugar con mal tiempo y a los chicos con buen tiempo. ¿Cómo es eso, Antón? No, ten que ver con nos Estados Unidos, depende da parte do país, pero en Tennessee ten que ver con que hai moitos rapaces que xogan fútbol americano no outono e, por tanto, pois non hai non poden xogar fútbol americano e fútbol de balón redondo, non, por así dicilo, ao mesmo tempo. Entón, pois, temos a tempada organizada dese xeito. As mulleres xogan no outono e os homes xogan na primavera. No? De feito, agora, nunhas horas, vou arbitrar un partido ás 6 da tarde. Así que, bueno, pois estou de acordo co que di Marta e agardo que isto continúe así, que se sigan os partidos das Celtas, do Sárdoma, os partidos das seleccións femeninas, pois dun xeito semellante a como se siguen os partidos masculinos. Eu disfrutei moitísimo co Mundial Femenino e co Campeonato Europeo femenino tamén. Aquí se lle dá bastante importancia nos Estados Unidos o fútbol femenino. Pois rematamos dese xeito, pero hai un comentario aí final. Hai nada. Houbo parón, non? Porque creo que Pescatore fora coa selección. Sí, hubo parón. Sí, este fin de semana non xogaron as Celtas porque ten parón de seleccións, sí. Vale. Sí, parón de seleccións, que significa que as Celtas siguen terceira posición con 63 puntos, a 3 do Olímpico León e 4 do Deportivo. E coa mala noticia que a semana pasada se lesionou o Seonllo a capitana. Parece que grave. Así que últimamente non están tendo moita sorte coas lesións rapazas. Pois sorte pro Celta, sorte para as Celtas e bueno, pois agardamos vervos aquí a semana vindeira. Martín, como sempre, moitas grazas por pasarte polo Bar Celeste. Un placer, a ver se nos vemos de novo cunha nova vitoria en Balaídos, que nunca está de máis. Iso sería magnífico. Joaquín levaba xa un tempo sen pasar polo Bar Celeste, pero dende Sundsvall aí está. Moitas grazas, Joaquín, por sair do traballo e entrar en directo no Bar Celeste.
Unha aperta, Antón. É que este horario que pos, martes ás 8, temos que volver ao horario de sábado ás 12 da noite, home, que ese é o meu horario. Neste momento... Alguna semana podemos facer iso. No, bueno, esto de broma. No, Non coincidiu por traballo. Bueno, sí, só digo que a 5 puntiños de Champions, aí está, veña. Cuidado. Efectivamente. Marta, pois grazas tamén por pasar por o Bar Celeste. Volta sempre que queiras. Grazas a todos, é un placer estar aquí, como sempre. Fernando, onde podemos escoitar o Bar Celeste, o ver, No, le iba a decir a Marta que descargalo, que sexa. Le iba a decir a Marta que la semana que viene que ponga UCL ahí, no ULC, que ponga UCL. Entonces, bueno, a ver, evidentemente... Espera que igual, claro, que... Claro, tengo que decir que estamos creciendo muchísimo en Spotify, es tremendo, la verdad, el seguimiento que estamos teniendo. En Facebook, sobre todo también, y bueno, también nos pueden oír en iVoox y en YouTube, por supuesto, para dejar comentarios y bueno, un agradecimiento a todo el mundo, la verdad que cada vez somos más y mejores. Y nada, un placer, como digo, estar aquí siempre con tanta gente, con tanta ventana en este Bar Celeste cada vez más abierto al mundo, ¿no? Un placer, como siempre, estar aquí con todos. Grazas a todos os que estiveron no chat, son moitos, así que non vou dicir todos os nomes, pero sempre enriquecedes moito o programa coas preguntas, cos comentarios, coas matizacións, etc. Deixade comentarios pola parte de abaixo do vídeo cando remate para deixarnos a porra e tamén as puntuacións dos xogadores, e agora non queda máis que sacar a bufanda do Celta, que aquí está, que aquí a teño, e vou deixarvos o balón botando para que poidades berrar ese berro celeste importante para axudar os nosos. Preparados? Vamos. Veña. Suecia, Vigo e Madrid e tamén os Estados Unidos, como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Celta! ¡Celta! Celta.